Pleno do Carballiño aproba por unanimidade todas as mocións, pero remata con polémica polas palabras do concelleiro Manuel Sotelo. O paro sube na comarca do Carballiño mentres baixa no Ribeiro. Grandes descontos, sorteo de vales de compra e actividades de animación infantil os principais reclamos da feira do Stock desta fin de semana. Moi boa noite. Onte, o pleno da tarde, comezou co debate de varias cuestións relacionadas co expediente de facturas. Unha delas foi por un burro que é petiso que causaba problemas a veciñanza cando deambulaba libre polas rúas do Carballiño. Dende o pasado mes de suyo do ano 2017, o Concello fixose cargo do mesmo supoñendo un cargo adicional para o Concello. Badalnovas ten acreditado que en algún mes a factura de manutención foi de 150 euros que coíbe correspondente elevase a 181. A corporación aprobou por unanimidade unha proposta de espazo común para impulsar as feiras quincenais de Carballiño. Este grupo, xunto co Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego, coincidiron en que é necesario tomar medidas para que este tradicional mercado acabe por desaparecer. Así mesmo, todos os grupos apoiaron a moción do Bloque Nacionalista Galego para apoiar as mobilizacións feministas, referíndose aos coidados que realizan de forma gratuita as mulleres. Así mesmo, todos os grupos apoiaron a moción do Bloque Nacionalista Galego para apoiar as movilizacións feministas. Asimismo, todos os grupos apoiaron a moción do Bloque Nacionalista Galego para apoiar as movilizacións feministas, referíndose aos cuidados que realizan de forma gratuita as mulleres ou con salarios precarios, comprometéndose o Concello a traballar para que os poderes públicos contribúan a superar esta situación. Sofía García criticaba que o acto institucional se desenvolvese o luns porque o día propio é o 8 de marzo, e di que sendo domingo era unha boa oportunidade para visibilizar esta problemática. O concelleiro Diego Fernández criticaba de Sofía García que aproveitase esta proposta para criticar a concelleira de Igualdade de Guadalupe Sobrado. Ha propostado o Partido Popular para redactar un proxecto de reforma do campo de fútbol de Espiñedo co fin de mellorar o céspede e a iluminación obtivo igualmente o respaldo unánime. O Concello cambiou a súa proposta inicial e adoptou a moción do Partido Popular. Pedirase apoio económico á Deputación e á Xunta tamén para facer un novo campo de fútbol oito de céspede artificial na Oceira. Neste mismo punto, cando se debatía esta moción, producíase outra polémica protagonizada polo concelleiro Manolo Sotelo. No momento en que Sofía García cuestionaba a situación das escolas de fútbol, o concelleiro responsable de seguridade falaba polo baixo. Por iso, Sofía García reprocháballe a súa falta de respecto o que él respondía dicindo «señorita ou señora a cabeza». Ose, as respostas non tardaron en chegar, o resto dos presentes no pleno criticaron a actitude do concelleiro Manuel Sotelo. As cazadoras postas, hai charcos, están a entemperie, e vivimos en Galicia, que non vivimos en Andalucía. Entón, vamos a ver, que vos teñades que, señor Sotelo, por favor, deje de rosmar, por favor. Eh, bueno, esto... Ya acabo. Hostia. Pues eh, Manolo, hombre, por favor. Manolo. Mira, esto es un cachondeo, entonces. Yo, eu o circo, vou cos meus fillos. Ose, as respostas non tardaron en chegar, o resto dos presentes no pleno criticaron a actitude do concelleiro Manuel Sotelo. Sin vir ao caso, sin ningún sentido, cunha actitude e un talante absolutamente desproporcionados e fora de lugar, eu manifestei non ali. Eh, no mesmo o pleno xa dixen, creo que podemos discrepar, podemos eh, discutir, podemos non concordar, pero o respecto sempre ten que ir por diante, non? E cando un fai algunha crítica ou cando ten unha opinión, polo menos argumentala. Non vale eh, o que se fixo onte que despreciar alguén polo simple feito de decir algo que non gusta escoitar. Eh, como é unha actitude que se repite a menudo, sobre todo neste caso, eh, o de onte, como digo, acadou un comportamento, un rozou un comportamento machista, eh, bastante difícil de aceptar, Eh, dende espazo Común o que vamos a facer é, eh, por suposto, xa oficiamos dentro do primeiro monumento, poñernos á disposición da voceira do bloque, apoiálos en calquera iniciativa que emprendan. Non imos, eh, se non hai unha disculpa, eh, xa van 24 horas prácticamente, ainda non sabemos nada do grupo de goberno, se non hai unha disculpa pública, eh, non se toman medidas para que isto non se repita, eh, non imos a participar, por suposto, dos actos que ten organizados para o Día da Muller o Concello do Carballiño, eh, eh, reservámonos que outras medidas tomar, porque, como digo, isto non se pode pasar por riba e eh, facer que non pasou nada. Eh? Eh, un pleno, o que se faga ese tipo de comentario nun pleno, creemos que é unha actitud injustificable. Eh, o que procedería sería eh, unha petición de, de disculpas que teria que haber tido lugar onte. É certo que, que algo dixo, pero non son suficientes, a nos non nos parecen suficientes eh, as disculpas que se pediron, que se pediron no, no pleno de onte. Por outro lado, tamén quero remarcar a responsabilidade que ten o alcalde, concretamente, pero tamén todo o grupo socialista nestes, nestes feitos. Creo que, bueno, que se pode ver na, na grabación pues, eh, risas e carcajadas ante unha actitud que, desde logo, non é justificable. Pero tamén creemos que o alcalde deberá tomar medidas no mesmo momento. Eh. Non é de recibo que se salga dali dando un portazo, que se volva, que se diga que quero que consten arte ah, os disculpas cando nisiquera se habían dado. Creemos que todo isto debe quedar fora, absolutamente estirpado da, da vida política do Carballiño. Eh, Cale a atitud que nós vamos tomar ante estes feitos, pois eh, nós o que xa decidimos é que se non se presenten disculpas antes do do próximo domingo, do do día 8 de marzo, que é o ademais o o día da muller, eh, nós non vamos participar en ningún acto que convoque eh, o Concello de Carballiño, ou singularmente o o grupo municipal socialista, se non se piden disculpas. Non se pode estar eh, convocando actos en apoio a a muller eh, e ter estas atitudes sin que teña ningunha sanción. Víamos tamén no pleno donte, pois, eh, como ás veces as malas maneiras, ya e tela pel fina pois, nos fai pasar pois, eh, situacións de vergoña. Eh, o concelleiro, eh, Manuel Sotelo, pois, reaccionaba dunha maneira pouco, pouco a caída a, algunhas declaracións que estaba facendo a voceira do BNG. Eh, creo que deberíamos cuidar as formas, evitar comentarios machistas, sexistas e, sobre todo, ter educación cando se estamos falando eh, na casa do povo. Asimismo, o Bloque Nacionalista Galego apelou o seu Partido Socialista a que tome medidas o respecto do concelleiro Manuel Sotelo pola súa actitude mantida durante o pasado pleno. Dende o Bloque Nacionalista Galego, quixeron amosar o seu apoio a concelleira nacionalista no Concello do Carballiño, Sofía García, despois dos comentarios que tildan de machistas e reiterados que recibe por parte do concelleiro durante o pleno municipal apelar o Partido Socialista a que tome medidas respecto do señor Manuel Sotelo e das súas conductas absolutamente patriarcais, machistas, noxentas e maleducadas na Corporación do Carballiño, tanto polo pleno de onte como por ser algo reiterado e que non se pode consentir na política deste país. Ser feminista é algo máis que poñer lazos lilás na chapela da chaqueta todos os 8 de marzo ou facer declaracións institucionais valeiras de contido. Ser feminista é leválo tamén ás institucións e apoiar nas institucións un trato de igualdade, dignidade e xustiza coas mulleres que facemos partes dela. E, desde logo, non é exemplarizante, non se pode consentir este tipo de comportamentos como os que tivo e ten de forma reiterada este señor. Non, eu teño moi claro que se este señor fora do BNG xa non estaría nesta corporación. Polo tanto, esperamos que o Partido Socialista tome medidas de algún tipo para que isto non sexa algo reiterado e que está ensuciando tamén a política de representación pública do Carballiño. O paro sube na comarca do Carballiño mentre baixa no Ribeiro. Os te saíron os datos do paro positivos para a provincia de Urense e na nosa contorna tamén para a comarca do Ribeiro. Pola contra, a comarca do Carballiño ve aumentada a cifra de desempregados en 31 persoas máis, pasando de 1.545 a 1.576 parados. Por concellos, os únicos que registraron unha baixada foron o de Punxín, con dous afiliados máis a Seguridade Social e Piñor Cun. O resto de concellos da comarca engrosaron as listas do paro encabezando Boborás con 9, Oirixo e Cea con 7, Beariz e Maside con 4, Carballiño con 2 e San Amaro con unha persoa máis. A comarca do Ribeiro saiu da zona negativa cun descenso de cinco persoas paradas menos, 850 no mes de Xaneiro e 845 neste pasado mes de Febreiro. O Concello que anotou máis afiliados foi o de Rivadavia, con nove desempregados menos, seguido de Carballeda de Avia e Castrelo de Miño con 4, Melón con 2 e Arnoia cun. Porén, no resto dos concellos aumentaron os parados en cinco persoas en avión, 4 en Cortegada, tres en Cenlle, dous en Beade e un en Leiro. Gabriel Alen Castro presentou a súa renuncia como alcalde de Cenlle no Pleno, que tivo lugar onte ás dúas da tarde. O motivo, Gabriel Alén, vai a incorporar nas listas do Partido Popular o Parlamento Galego para as vindeiras eleccións autonómicas do 5 de abril. O ata de agora alcalde continuará como concelleiro na Corporación Municipal e José Manuel Rodríguez Lamas asumirá a alcaldía en funcións. A próxima semana terá lugar o pleno no que se nomeará o novo alcalde de Cenlle. Eu pensei de concelleiro do meu povo, sí. do meu, meu concello, eh, nove anos de traxectoria como, como alcalde, podo dicir que é a, a maior experiencia que pode ter el calquera en política, é eh, onde surden os problemas eh, máis sin sabores, eh, pero tamén as maiores satisfaccións, é eh, o pedo veciño, cando se soluciona un problema e cando surde ese problema, e, eh, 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 bueno, orgulloso, e orgulloso, por suposto, de ser exalcalde, o sea, de poder ter na miña bagaxe política, personal, haber tido esa experiencia. Eh, dito eso, surten pues, pues, nada, surden novas oportunidades na vida, eh, tamén estas novas oportunidades na vida eh, seguir no meu povo como veciño, pero tamén como concellero, traballando e, eh, e eh, seguindo pues, con esto que, a final, era un, un traballo de equipo eh, que entre todos vamos a seguir sacando adiante, con nova eh, alcaldía eh, que se decidirá este próximo LUNS en pleno, en pleno extraordinario eh, pero ao final traballando todos en equipo pois, pues, para redistribuir áreas e elevar adiante todos esos proxectos que temos moitísimos proxectos en mente. Grandes descontos, sorteo de vales de compra e actividades de animación infantil, principais reclamos da nova feira do stock que se celebra esta fin de semana no Carballiño. 11 establecementos de todos os sectores comerciais ofertarán nesta fin de semana os restos do remate da tempada de inverno durante a nova feira do stock que organiza o Centro Comercial Aberto do Carballiño e que foi presentada este mediodía pola Concellera de Comercio Silvia Baranda e a xerente do Centro Comercial Aberto Noelia Mares. O evento celebrarase o venres, o sábado e o domingo, nunha carpa instalada na Praza Maior e será inaugurado o venres ás 5 da tarde. Os horarios de apertura serán a partir deste venres, de 5 a 9 da noite, o sábado e o domingo de 11 da mañá a 2 da tarde e de 5 a 9 da noite. Como incentivo, haberá grandes descontos de ata un 90% e a posibilidade de entrar nun sorteo de vales de compra por valor de 200 euros en vales de 20 euros cada un. Este sorteo terá lugar o pechar o domingo ás 9 da noite. E nada, o que pretendemos desta aquí é incentivar un pouco o comercio, que bueno, todos sabemos que estamos pasando épocas difíciles para o comercio, non só no Carballiño, evidentemente, senón en toda España, pero bueno, en todo o país, pero a noso que nos incumbe neste caso é o noso povo. Entonces, bueno, unha maneira de incentivar os comercios, a xente, a verdade é que suele asistir e ten éxito, por eso se sigue facendo, eso, repito. E nada, a feira será des benres, sábado e domingo. Desde aquí apoiamos, reitero, o comercio, pero non temos que apoyarnos solos. Evidentemente nos temos que apoyar, eso está claro, pero todos os veciños deberían apoyar. E hoxe en día que hai tanta compra por internet, tanta compra nas grandes superficies deberíamos apoyar un pouco ao comercio local. Eh, bueno, pois pues, en esta ocasión eh, celebrámoslo a 1 de marzo, será o día 6, 7, 8 de marzo, inauguramos o Benres pola tarde, ás 5 da tarde abriránse as portas e despois o que é sábado e domingo eh, temos horario de mañá e de tarde. O horario de mañá é de 11 a 2 da, da tarde e o de tarde de 5 a 9 da noite. E, eh, bueno, eh, decirvos que, como sempre, eh, non estamos todos, pero está unha amplia representación do que o comercio local nesta ocasión. Eh, temos desde moda infantil, zapatería, moda xoven, moda de home e de muller, eh, ai dios, non me quero esquecer, pero seguro que me esquezo de alguén, librerías, entón, sí. hai un, hai unha pequena representación de, de un pouco todo que o comercio nesta ocasión eh, son 11 os establecementos que se animan a participar desta feira do, do stock, Eh, sabemos que en inverno son un poquinho menos, en verán animanse máis xente. Eh, nada, eh, invitar a todos a participar, ademais, todos os que merquen eh, algún tipo de artigo en na feira do stock entran nun sorteo que faremos o domingo a noitiña sobre as nove da noite antes de pechar a feira eh, sorteamos 200 euros en vales de compra A primeira festa do Sabaril e da caza de Punxín terá lugar os días 7 e 8 de marzo neste Concello. Ademais de ser un evento gastronómico, contará con actividades relacionadas coa actividade cinesética e os asistentes poderán gozar de diversos stands dedicados ao sector, así como outros de diferentes produtos típicos da zona. A presentación do libro A Luz da Chubia, que a Agrupación Cultural Avantar organiza Para este xoves, 5 de marzo, será a xoito da tarde na Libraría Escolma do Carballiño. Presenta o acto Xulio Álvarez e intervirán os autores Delfín Caseiro e Antón Jardón. O Benres será lugar a actuación musical de inauguración do Festival do Pórtico do Paraíso cunha actuación no Templo da Veracruz do Carballiño. A nosa iglesia acollerá a actuación da Escolanía de Segovia este vendres a partir das 8 e media da tarde. Trátase dun coro de 50 nenos que ofrecen un repertorio de música sacra con diversos estilos. Así arranca a decimoterceira edición do festival que se inaugura no Carballiño con esta actuación e que seguirá ata o 15 de marzo con diversas actuacións e a seguinte será este mesmo domingo en Ourense. E, portanto, unha estupenda oportunidade para disfrutar deste gran concerto de xeito gratuito da Escolanía de Segovia no Templo da Veracruz do Carballiño. Oxe é o Día Internacional da Audición. Neste ano, o Día Internacional da Audición centrouse principalmente na importancia da prevención e a intervención temperá. É, é moi importante que a xente tome conciencia dos problemas que hai ca audición, xa que é un problema que moitas veces pasase encima dele e non nos damos conta que cos anos, ou cumplindo anos, pois como todo, pois vamos notando, en realidad non nos notamos, sin darnos conta, imos perdendo audición. E é moi importante, por eso, estar sempre pendiente a partir dunha edade, inda que nunca tuveramos problema, a temos que estar eh, concienciados de que temos que pasar revisións periódicamente unha ano, cada dos anos, cando notemos algo, inda que non notemos, non, non nos damos conta de audición vai se perdendo. É moi importante porque hai veces que se chega demasiado tarde. Non no noso centro levamos 25 anos poñendo aparatos, audífonos, e dámonos conta de que a xente é unha pena que se o prevera anteriormente podía se solucionar máis fácil no médico ou con tratamientos. Chega un momento que non hai outra solución. Hoxe en día, a Organización Mundial da, da Saúde, da Saúde, pois vela eh, moito por isto, para que a xente tome conciencia de que e eh, insiste moito en tomar medidas para pre, prevenir. E agora damos paso á predición meteorolóxica. Maña Mércores, Galicia continuará na influencia das baixas presións, polo que non se agardan cambios na situación meteorolóxica. Así, os ceos permanecerán cubertos e con probabilidades de precipitacións. As temperaturas continúan subindo, chegaremos aos 17 graus de temperatura máxima e pola outra banda 10 graus de temperatura mínima. Ata aquí a información de hoxe, poden seguir informándose na página web www.badalnovas.com ou na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite.